O posicionamento, o como te ve ese cliente na súa mente é fundamental, porque a xente só ten espacio para 5 marcas por categoría. As empresas que non teñen departamento de marketing, pero que maman a orientación ao cliente, que hai algunhas, non moitas, pero hai algunhas, esas empresas son exitosas, todas. Inditex non ten departamento de marketing. Ahora ten digital, ten un departamento de comunicación e tal, pero de marketing nunca tuvo director de marketing. Porque é moitísimo máis caro, pero moitísimo máis caro conseguir un cliente novo que fidelizar a un. Entón, o que tens que facer é sorprender, ese efecto wow. ¿Crees que el departamento de marketing es el más puteado dentro de una empresa? Comerciales son xente moitas veces puteada porque non ten ferramentas e ainda así teñen unhas exigencias brutais. Hai xente que o que fai é abrir en base onde abre Inditex. Cuidado con isto porque a veces non acertan tampouco. O sea, tú falas en España de Galicia e o primeiro que te dice a xente é calidade. O primeiro que hai que entender é que o marketing é puro sentido común. O sea, o marketing é empatizar con aquela persona que tes de diante e a que queres convencer e, polo tanto, tes que saber que necesidades ten, que lle motiva, que non lle motiva, etc. Muy buenas a todos, hoy estamos aquí con Xosé Luis Reza, experto en marketing y también profesor de lo mismo. Así que bueno, un placer tenerte aquí en Mentres Falamos, en nuestro podcast. Y bueno, yo creo que se va a presentar él mucho mejor que lo hago yo, así que te doy paso, Reza. Bueno, pois nada, como dices, eu son un currante do marketing máis que experto, terá o que dicir os demais. Levo dedicándome a isto desde hai 24 anos, no ano 2000 empecé a nivel profesional en R, a Cableira, bueno, a Empresa de Telecomunicacións de Galicia como becario, e desde entonces pues, nunca me apei deste sector. Son apasionado do marketing, encantame o que fago, porque aparte eso me permite ser a riqueza nas empresas galegas, que para min é un factor moi relevante na miña vida. E nada, contarvos que estudiei en Santiago, aquí estudiade, especialiceime en comercialización, como se chamaba aquí o marketing, despois fixe un máster na Escola de Negocios Caixa Vigo daquela, fíxate o vello que son, que Caixa Nova estaba na fusión e tal, que agora se chama UIE. E me fun de becario a R, despois tuve unha enorme sorte de quedarme como xefe de publicidade, despois tuve un par de direccións de marketing en Semana Verde e no Grupo Tecan, e acabei de responsable de marketing operativo na Voz de Galicia, na Corporación Voz de Galicia, 6 anos, e hai como 12 anos ou por aí decidín emprender, crear esa riqueza que vos falaba desde a miña humilde posición, e montamos Juni, que é unha consultora de marketing estratégico, e a raíz depois surdiu moitísimas propostas e oportunidades para crear outro tipo de asociacións. Montei Marquea, o clúster de comunicación de Galicia. Ahora estou metido no mundo do e-commerce a través do clúster do e-commerce. Levo unha asociación de restaurantes que se chama Amigos da Cociña Galega, e últimamente metíme no mundo da cosmética a través dunha asociación que se chama Asociación Cosmética Galega, que son, todas estas que vos estou contando son asociacións sin ánimo de lucro que buscan sinerxias entre as empresas que forman parte desas cadenas de valor, e iso é o que me gusta, por lo tanto, pues nada, encantado de facelo e de transmitilo a través de naqueles foros onde me permiten e demais, e este un deles, o sea que gracias por invitarme. Bueno, un currículum que muchos querrían tener, la verdad. Bueno, muy grande. Depende. ¿Y cómo supiste que te fascinaba el marketing cuando eras joven? Pois mira, eu teño que recoñecer, non sei se algunha vez o dixen, pero se non é a primeira vez que o digo, eu empecé en matemáticas. Eu era carne de funcionario, meus pais eran que están xubilados, mestres sobre todo de música. Eu teño a carreira de piano tamén, porque era o que se leva na casa. Meu pai era músico, foi compositor de música coral, e entonces pois era o noso traballo familiar era ese. Entonces eu empecé en matemáticas porque iba a ser profesor de secundaria de matemáticas, pero entre que non era moito meu e se me cruzou o mus polo medio, pois a verdade que deixei de ir a clase e non tal. E entre medias, entre que estaba vagoneando por estas calles de Santiago, de Compostela, pois tiña unha amiga que estudiaba publicidade na Complutense de Madrid, que tiña o seu irmão, era compañeiro meu de piso e tal, e bueno, pois que me pedía que lle axudara a deseñar vallas publicitarias e cousas así. Entonces, eso é un anuncio de televisión de Estrella Galicia, dunhos náufragos, pensando nunha estrella ben fresquita, que era o que iban a tomar en canto chegaran a casa, foi o que me empezou a plantexar a idea de dedicarme a isto do marketing. Primeiro publicidade, o sea, a
a miña vocación ven a través da publicidade, porque me parecía unha cousa moi chula que desde Galicia se fixera anuncios de televisión desa calidade. Despois descubrín que ese anuncio era australiano, que era un remake que fixeran daquela en mercados que nunca se iban a tocar, non existía internet, ou si existía, pero non aos niveles de agora. Pero bueno, a miña vocación foi eso, estrella Galicia e eso, as campañas de publicidade que axudaba unha amiga a facer, que eran sobresalientes, eu dicía, joder, pois o mellor é o meu. A deriva, é certo que a deriva musical, a deriva creativa, tiña que salir por algún lado e saliu polo mundo do marketing e bueno, aí foi como descubrín e a partir de aí, no momento en que me puxen a eso, xa non me peguei porque a verdade que me apasiona, me gusta moito. Bueno, pues qué curioso la historia, la verdad, en plan, de no terminar el instituto y no decir... No como instituto, tiñas notazas. Bueno, pero no... notazas, de non acabar a carreira. Claro, pero no de lo cambiar típico, de carreira. Claro, pero no típico de terminar el instituto, tener una nota y decir, yo quiero hacer no, esto. No, eso, pero eu non sei vos, pero a maioría da xente, o sea, xente que acaba, isto non vivindo como meu fillo, a maioría non tiña ni idea de que estudiar, o sea, eu creo que nos pilla demasiado novos. Eu son do 31 de decembro, nací en fin de ano. Eu cheguei a Santiago con 17 anos, con 17 anos tes a madurez de nada, de un ovo, non tes madurez ninguna, entón non sabes o que queres facer, orientaste máis ou menos, pero tampouco tes a túa vida, e tampouco sabes, a verdade que tampouco te explica moito, tal, sabes as carreiras de sempre, pois dereito, medicina, tal, ves que tampouco che gusta ninguna. Me pasa un pouco como coa política, non? Ves o que hai e dices, pois tampouco me encaixa ninguna, pois me pasa un pouco igual. Entón, non ves algo que te represente e valo ter que descubrir pouco a pouco. Tamén é certo que, gracias a Dios, a universidade vale para darche unha base, pero para pouco máis. A vida real é outra, e nas empresas te encontras con outras cousas, e tamén están os másteres para reorientarte hacia outro sitio, e despois é o camiño que te vais facendo ti. Isto é unha cuestión de marketing. Ao final, sí, o marketing hai que aplicalo ás empresas, institucións e ás persoas, e ao final é un funnel de ventas onde ti te tens que posicionar pouco a pouco, e para iso tens que ter unhas cualidades, ou se non as tes, traballalas para convertirte nun produto único, nun posicionamento único no mercado para que a xente te compre, neste caso que te contraten ou que sexa, non? Pero iso é... E a miña vida, cando explico en termos de marketing, foi así, sempre estuve buscando, desde que son consciente, lógicamente, cando solamente estaba para salir de copas, pois non, pero desde que son consciente, sempre fui buscando a diferenciación e buscando esos elementos que te fan diferente frente aos que están diante de ti e que te van a elixir a ti versus a outros. E iso se aplica absolutamente a todo, incluso para buscar unha moza ou un mozo, e así, tens que ser distintos aos demais. Se non ofreces nada diferenciador que atraiga o que tes diante, pues difícilmente vas a... Exacto, es decir, yo lo hablamos con David Garrote en 2 o 3 podcasts anteriores, que trabaja en el Departamento de Recursos Humanos, que al final venderse uno mismo también es parte del marketing, y que es esencial tanto para la vida personal como la vida profesional. Y luego queríamos hacerte otra pregunta, porque ahora es cierto que el marketing cada vez está más a pie de calle, es más común, etcétera, etcétera. ¿Por qué es fundamental? Que la respuesta es muy fácil, porque yo también me considero que uno de mis hobbies es el marketing. Entonces, para mí, al igual, la respuesta es sencilla, pero entiendo que a algunos de nuestros oyentes nunca se lo había planteado. ¿Por qué el marketing es fundamental a nivel empresarial? Vale. O marketing sempre foi fundamental. O sea, que agora se este descubrindo porque hai redes sociales, hai que utilizar as webs e demais, e hai e-commerce, é un descubrimento de uns poucos desde hai pouco tempo. Tamén é certo que se está cometendo os mesmos errores que se cometeron cando se naceu o marketing. O marketing naceu co ser humano, é dicir, a disciplina marketing naceu hai como 80 anos ou por aí, pero o marketing existe desde que existe o ser humano. No momento que tes un produto que che sobra, que tes que vender, e tes que buscar as fórmulas para poder vender ese produto, a chegar ao produto cliente, ter un argumentario para explicarlle por que o meu trigo é mellor que o do veciño de enfrente. O sea, no momento que tes algo que vender, o marketing xa existe, vale? Existe incluso antes, é dicir, no momento que un homo sapiens quere convencer a súa parella de que é o mellor macho que hai na manada, pois xa, eso xa é marketing. Entón, o marketing é algo que é inherente ao ser humano, como para min o liberalismo, o sea, son cousas que son inherente á propia natureza do ser humano.
Entonces, que se descubra ahora está ben, me parece moi guai, me parece moi ben, porque me pilla a mí no medio, como traballador do marketing, pero é algo que existe toda a vida. A miña abuela non estudou marketing ni nada, pero era a máis marketingiana que coñecín, nin Kohler ni nadie. Chamábase Lola, era a muñeira, no Carballeño era leiteira e aparte vendía na praza. E eu aprendí moitísimo dela, frases populares que a día de hoxe se podría aplicar, de feito estou intentando trasladalo un manual, que se pode aplicar o día a día dunha empresa. Entón, a miña abuela non facía cross-selling, pero sí que o facía. Non lle chamaba así, pero sí que o facía. A miña abuela facía marketing desde que se levantaba pola mañana hasta que se acostaba. Entón, non é algo novo, é algo que se pode estar descubrindo agora, pero realmente non é nada novo, é innovador. A veces non é tanto, o que sí é novo son as ferramentas. A forma que temos de chegar ao cliente que antes non tiñamos, un cliente ou un votante ou unha moza, da igual. As ferramentas van variando, pero sempre foron variando, se non ten nada que ver como se fai a publicidade agora, que é a forma de facer chegar a túa proposta ao mercado agora, como hai 60 anos, cando non tiñas a tecnoloxía que temos agora, entonces tiña que ser unidireccional, pois poñas unha valla publicitaria nunha autopista era isto, pero bueno, a valla publicitaria é unha valla publicitaria, pero antes poñías se vende ou se alquila na túa casa moito antes que eso. Entonces o marketing xa te digo, leva con nós toda a vida. Incluso ahora más con la inteligencia artificial, que bueno, es el último de los puntos de más o menos el guión que hemos improvisado para aprovecharte que venías aquí al podcast. Y la verdad que en el guión queremos tocar los siguientes temas, que sería el análisis del mercado, el marketing relacional, marketing operativo, marketing estratégico y luego también marketing digital, que es como lo último de lo último. Y luego ya el tema de inteligencia artificial. Bueno, ¿cuánto tiempo extendes? Porque eso sabes que son unas cuantas horas. Pero bueno, queríamos aprovechar dentro de la hora que tenemos, pues por lo menos aprovecharte eso, aprovecharte lo mejor que se pueda y expresar todo el jugo, ¿no? Se puede decir. Entonces, nada, empezamos si quieres con el análisis de mercado y bueno, en cada uno de los puntos, como te había comentado eso, entiendo que al igual tenemos oyentes que no controlan tanto del marketing, entonces me gustaría eso, que nos explicaras para ti qué es el análisis del mercado y por qué es fundamental para una empresa. Bueno, xa sabes que xa me tes oído, eu intento poñer sempre exemplos de cousas moi básicas para que todo o mundo entenda de que vai isto, porque o primeiro que hai que entender é que o marketing é puro sentido común, o sea, o marketing é empatizar con aquela persona que tes de diante e a que queres convencer e, polo tanto, tes que saber que necesidades ten, que lle motiva, que non lle motiva, etc. Entonces, se partimos desa base que se chama tamén orientación ao cliente, eso de customer centric que lle chaman agora, pero que é o de toda a vida, vale? Claro, tú non podes salir ao mercado con unha proposta de valor sin saber se o mercado quere eso que lle queres ofrecer. E hai moitísimas empresas, moitísimas personas, moitísimos políticos, moitísimas institucións que salen ao mercado co seu discurso sin pararse a pensar se eso que les saben facer encaixa no que o que está enfrente desexa escoitar ou desexa comprar. A veces, moitas veces, ou puro sentido común, ou porque nós que somos constructores ou produtores de cousas tamén somos compradores, por lo tanto esa empatía é sí que podemos ter, pero moitas veces non se dá. Entón, ou temos sorte, no? O sea, tes a sorte, surdiu que acertaches, ou te levas unha hoste de cuidado. Entón, ese é o tema. E a administración de mercado que fai é darnos unha serie de ferramentas que nos permite escoitar o mercado antes de salir ao mercado coa nosa proposta. Porque se non escoitas o mercado, o mellor estás cometendo un gran error. E ese gran error, o mellor che supón unha inversión brutal nun local de hostelería que pensas que che vai salir de puta madre, porque alguén che dixo que che salían moi ben as tortillas de patatas e entonces te decides montar un local de hostelería dedicado a tortillas de patacas. En Nova York seguramente sería cojonudo, pero facer un hostal facendo tortilla de patacas no Franco aquí en Santiago, pois é unha gilipollez porque ao final acabarás vendendo máis barato porque chegas tarde, non? Entonces a investigación de mercado é esa disciplina que nos permite escoitar o cliente, o mercado antes de nada. Entonces aí hai moitísimas ferramentas que nos permiten recoller o que hai no mercado e asimilalo para con eso construir a túa proposta de valor. Na análisis de mercado temos que ter en conta, por un lado, nós chamamos de macrocontorna e microcontorna, tú isto xa sabes. No macrocontorna son aqueles aspectos que nos afectan pero que realmente
nos pode, o sea, non podemos nos afectarlos a eles, pero sí nos pode afectar eles a nós, por exemplo, a legislación, os ciclos económicos, como está a pirámide poblacional do mercado no que vas, as tendencias, bueno, todo que son macro cousas que nos poden afectar, e por outro lado están as micro, que son xa aqueles aspectos que xa temos máis cercanos, nos que de alguma maneira sí podemos incidir, ou como mínimo temos que coñecer moi en profundidade, porque son pois, os clientes, os proveedores, os grupos de interés, que son os prescriptores, que isto é un apartado moi interesante, que a veces é unha ferramenta de marketing estratégico, pero bueno, neste caso temos que saber quenes son, pois quenes son os fornecedores, quenes son os canais de distribución que existen no mercado, e con eso, de alguma maneira, te faz unha composición de lugar sobre cal é ese campo de batalla no que queres batallar. Eu me poño o mesmo exemplo, perdona que reitere que tú se coñeces, imaginade que Napoleón se vai á batalla de Waterloo e non ten nin idea de se vai chover esa noite, se a súa infantería pudo dormir de noite, se hai un riachuelo no medio que non lle permite que os cañóns avancen e demais, se os cabalos están ben alimentados. Toda esa información, se non a tes, a batalla está perdida. O tema é que esa información, se a tes, o teu contrincante seguramente tamén a teña, por lo tanto, xa é un tema de estrategia. Pero se non a tes, se che falta información, dificilmente vas a acertar. Porque os demais si se moven, os demais si que teñen esa información. Entón, a veces é tan sinxelo como ir a unha cidade, cando estás decidindo montar un negocio, e pasarte unha temporada ali para saber como funciona esa cidade, como son as costumes, como tal. Imaginad que aquí en Santiago, pois decido montar un sitio de, non sei, de xeados, e decido montalo na zona nova, aquí, onde estamos agora. Que hai 50 ya. Que non hai nadie. No, ao sei sí, porque están buscando piso como a tolos, pero pasado mañá xa non queda nin Dios, nin xullo, nin agosto. Se ve un turista despistado, non? Entonces, eso significa facer investigación de mercado. E para eso hai cousas moi sinxelas como analizalo e sentarte ali e ver como funcionan as cousas, ou xa outras ferramentas moito máis sofisticadas, porque xa estás falando incluso de temas macroeconómicos, ¿no? Yo aquí tengo una anécdota que, bueno, se la voy a robar a Santiago Pastor, compañero mío del máster, que, bueno, me comentaba un día tomando café en el descanso que tenemos en el máster, que él conoce a un dueño de negocio de una pizzería, bueno, que ahora es a nivel nacional, pero que justo instalaron aquí una pizzería aquí en Santiago, no recuerdo el nombre, la verdad. Y básicamente era que el dueño, al principio, cuando quería lanzar una pizzería, se iba a la calle donde quería alquilar el local y se ponía con un contador de personas para ver cuántas personas pasaban por esa calle, que al final parece algo muy rudimentario, pero es analizar el mercado. Es decir, literalmente. Es directo. Se non fixemos con contador, pero vamos, sin dúbida. É de Sicilia, o señor este, non? No, creo que de Sicilia no. Es el que está en Fray Rosendo Salgado, creo que es el Tagliatella, creo que puede ser. Tagliatella. Está en Fray Rosendo. Sí, pues ese Seica lo conoce Santiago. Sí. Y vamos, tenía esa anécdota. Pues eso demostra que ao final o marketing é puro sentido común. Unha persona que ten sentido común non solamente utiliza o Google Earth para ver onde está o centro dunha cidade, senón que ven aquí, respira o aire, entende como funciona esa cidade. Creo que tamén depende del compromiso que tenga, por suposto, podes contar, cada persona. Se está jugando sus habichuelas, efectivamente. E entonces por suposto que antes de eso tal, pero seguramente o seguiría facendo de outro xeito, de outra maneira, pero seguramente o seguiría facendo en cada apertura que fai. Hai xente que o que fai é abrir en base onde abre Inditex, entón sabe que con eso Inditex xa, seguramente, terá feito os seus análisis de mercado e máis. Cuidado con isto, porque a veces non acertan tampouco, pero bueno, eu creo que o Mercadona sempre ten a idea de estar cerca onde está o Inditex. No, Primaprix creo que está sempre onde está o Mercadona. Hombre, porque completa a oferta de surtido que lle falta a Mercadona. Creo, isto non estou seguro, isto non é un dato contrastado por mí, pero que es curioso. Pero se te fixas están moi cerca uns dos outros e iso ten algo que ver seguro. Entonces, pero bueno, tes que baixar ao terreo, tes que baixar ao barro. Sesas que sesas. De feito, as grandes personaxes que eu coñeci no mundo empresarial, e tuve a sorte de coñecer a moita xente gracias a estas ONGs que montei, son xente super humilde que ten os pés na terra moi claramente, e eso se nota porque son negocios con éxito, e son negocios con éxito que non son flor dun día, o sea, son
Entonces, con éxito ao longo do tempo, porque sempre mantuve esa humildade e esa sabiduría de saber escoitar o mercado sempre e baixarse do barro. Cando hai xente que está na nube, que non tal, que non vai en bus, nin en metro, cosas destas, cuidado, porque esa xente perde a perspectiva totalmente e iso acaba sendo un fracaso, o sea, escápate de xente así. Sí, te leva contigo, ademais. Yo miro algo parecido, además, en un podcast de emprendimiento que está colgado en YouTube, de que decía, bueno, la chica que estaba haciendo que iba como invitada, decía, un emprendedor puede emprender de varias formas. Una de ellas para ser famoso, ser conocido, otra de ellas puede ser incluso para ganar más dinero, ser mejor que el que tiene al lado, etcétera, etcétera. Pero al final el emprendedor que va a tener éxito es aquel que lo hace para aportar algo a la sociedad, que lo hace no por un objetivo de dinero ni de conocer famosos, porque al final lo puedes conseguir y vas a querer más y no vas a tener esa humildad, sino que lo vas a hacer para aportar algo de valor a la sociedad y ya te va a llegar simplemente con satisfacer a un cliente, verle una sonrisa, etcétera, etcétera. Ese orgullo, ¿no? de emprendimiento. Y luego, bueno, retomando con lo que estábamos hablando, que comentabas eso, las herramientas del análisis del mercado, ¿cuáles son las herramientas que existen a día de hoy que tengan más éxito? Éxito, non é tanto éxito, senón que sean máis ou menos útiles en función de tal. Para isto tendes que invitar a miña socia Beatriz Pereira, que é a que máis sabe desto está invitada. No mundo, o sea que hasta me dá un pouco de vergoña falar no seu nome. Pero bueno, hai as típicas quali, quanti, que foi as cualitativas e cuantitativas. As cuantitativas están basadas pois eso, só dice a palabra, en números, non? Pois faz unha enquisa a moita xente, cun erro muestral e máis ou menos determinas que eso é o que o conxunto dos teus clientes do teu universo está disposto a facer. E despois están as quali, que son máis de focus group, entrevistas en profundidade, etcétera, etcétera. Nós últimamente estamos utilizando unha que soporte nos lo dá unha empresa de aquí de Santiago, precisamente, que é o neuromarketing. Neuromarketing é unha especie de máquina de la verdade estas de Telecinco, onde te monitorizan e entonces, como non podes mentir, pois está ben porque as túas pois como tes os ollos, as pupilas, as túas mini expresións faciais e demais, cando se fan unha pregunta ou te presentan un produto ou unha publicidade e demais, pois te analiza e de alguma maneira saben que o que te motiva e que non. Porque hai verdades inconfesables que non vas a decir inda que o penses, non? Pois o mesmo que pasa coas sondaxes políticas e demais. Entonces, hai moitísimas, cada vez hai máis, internet tamén nos axuda, a parte digital nos está axudando, porque podes facer enquisas en diferentes idiomas a moitos mercados. Tamén podemos facer neuromarketing vía unha webinar, vía unha chamada online, e bueno, todo un pouco. O importante de todo isto é o uso que lle das a información, esa información que che está dando o mercado, como a utilizas, non? Para tal. Entonces, eso falámoslo moitas veces, as ferramentas están aí, pero mal utilizadas, é como que fai promocións. A estrategia que lleves. Exactamente. Entonces, para qué? O sea, que no fondo a pregunta é para que necesito información e que utilidade llevo a dar esa información que me dé. Pero bueno, xa che digo, mellor en investigación de mercados preguntalle a Bea, que sabe, eu cando teño dúbidas preguntolle a ela e me tal, pero a día de hoxe, tú pensa que cando eu estudiei marketing o que tiñamos era revistas especializadas, nos tiñamos que ir á biblioteca da facultade a fotocopiar artículos de sectoriais para saber como iba o mercado, pois eu que sei, de papel higiénico. Ahora a día de hoxe eso das un clic e telos, entonces eso avanzou moitísimo, a tecnoloxía nos axudou moitísimo. E ter acceso a información naquele momento era unha das grandes vantaxes competitivas que había antes. Por eso tiñas que ir a estudiar fora, por eso tiñas que ir a facer unha carreira fora para poder tal. Eu non salín de Galicia. A nivel laboral nunca me fun de Galicia. Hai xente que lle rompa a cabeza isto. De feito, tiña algunha axencia que me decía cando estaba en R que claro, que como viña de Madrid ou de Barcelona non sei canto, de unha multinacional, non lle entraba na cabeza que un tío do Carballiño que empezaba de becario en R acabara sendo jefe de publicidade en R con 26 anos que tiña. Non o entendía, o sea, era algo que non acaban de entender, pero era por eso, era porque eu xa tiña internet, o sea, eu fui un dos primeiros a utilizar un metabuscador que se chamaba Google, sabes? Eu non o necesitei para poder formarme, para poder ver exemplos a nivel internacional e sobre todo perder o medo, porque en Galicia sempre fomos xente moi, bueno, normal, nos deron hasta no carné de identidades da época medieval,
É normal, pero somos xente con bastantes complexos e non temos que ter complexo de nada porque non somos menos que nadie. Ao revés, temos elementos diferenciadores entre os a lingua que nos axuda a ser diferentes no mercado. Non para ser superiores a nadie, que eso non se trata de eso. Trátase de ter un elemento diferenciador que te poña no mercado como algo diferente, distinto, por lo tanto, máis fácil de vender. E iso que temos que aprender. E en Galicia temos unha cantidad enorme de elementos de diferenciación. O que non podemos facer é perdelos. Nin deixarnos levar por unha masa que uniformice e demais. Entonces, pois eu son un galeguista, entre outras cosas, porque a mí non importa ser español na medida en que España non me quita a miña cultura. Claro. Se España entende que isto é un crisol de culturas porque a historia é así, e a historia non se pode inventar, perfecto. No momento en que intente homoxenizar que sexamos todos iguales, pois a mí me parece unha perda absoluta de oportunidades xa de mercado, xa de marketing para as nosas empresas e demais. Eso temos exemplos para aburrir na propias empresas galegas ou en propias denominacións de origen que en vez de basarse nos elementos diferenciados propios se basaron en elementos diferenciadores comuns e todavía a día de hoxe se siguen facendo barbaridades a nivel marketing e publicidade en Galicia porque non entenden isto e entonces, son temas de complexos que pouco a pouco cada día, gracias a Dios, se dá menos as novas xeracións vosas non tendes complexo ningún, nin o tendes que ter, por lo tanto isto vai pa diante e demais. Por eso estou moi contento porque en Galicia está facendo un marketing cojonudo a día de hoxe e cada vez somos máis conscientes de que temos moitísimo que aportar ao mundo. Sí, bueno, yo además tengo familiares que trabajan, por circunstancias ajenas fuera de Galicia y sí que es cierto que el producto gallego llama muchísimo la atención y cada vez yo veo también desde mi casa que me comentan eso, que cada vez el producto gallego se valora mucho más y eso también para el marketing incluso de las propias empresas gallegas, es un nicho de mercado que tienen que aprovechar. No, sin duda. De feito, eso é gracias a grandes campañas publicitarias que non de marketing, porque non creo que houvese alguén unha estrategia de marketing detrás, pero sí que había un tío con moito sentido común. De hai moitos anos tú falas en España de Galicia e o primeiro que che dice a xente é calidade. Como resposta e iso foi unha campaña que se fixo hai, non é unha campaña, é unha entidade pública que se montou hai uns cuantos anos, vivía Fraga daquelos, hai moitos anos, vos nin nacerades, e todavía está na mente do cliente español e iso nos dá unhas oportunidades brutais. Que pasa? Que é certo, está vinculada á alimentación, está vinculada á hostelería, ao turismo, etc. Non está vinculada á tecnoloxía, non está vinculada a tal, pero eso nos pasa tamén a España como marca país. Eso é un tema xa de marca país onde nos queiramos posicionar. España é un país turístico, é un país lolailo, el dos toros e máis. Eso que a mí non me gusta, claro. A mí eso non me representa, pero recoñezo que temos que ter unha imaxe común hacia fora e demais. Entón, Galicia ten que facer todavía esa parte fora de demais e, sobre todo, tratar ben a esa marca Galicia Calidade, que me parece o apoteósico no seu momento e vivimos todavía deso. A pesar de que foi unha marca super maltratada, moi mal gestionada en algún tempo, gracias a Dios, houve tempos que moito mellores. Sí, menos mal que lo retomamos de forma positiva. Sí, pero houve épocas moi malas. Y luego, continuando con el guión, ahora entramos en marketing estratégico. Y queríamos saber si eres capaz, un reto, si nos puedes sacar 5 pequeños tips rápidos para, sacarte el típico TikTok de 30 a 40 segundos. Para poder, la pregunta es, ¿cómo desarrollarías tú un plan de marketing estratégico exitoso? Vale. Así brevemente. O de exitoso, vámoslo a evitar, porque o exitoso depende tamén dunha parte de casualidade, pero desde logo sin ter esos 5 tips é moi difícil ter éxito, vale? O ter éxito depende moitas máis cousas, pero sin isto seguro que non o vas a ter. Vale, o primeiro, define claramente cal é o teu público objetivo core, vale? O centro da diana, e sé fiel a ese público objetivo, vale? Ese público objetivo ten que ser suficientemente grande para que a súa dimensión che permita ser rentable, vale? Pero en calquer caso nunca abandones ese posicionamento, porque a que tentes que dirixirte a partir dese momento o teu plan operativo, a tua comunicación será a ese público objetivo que definas. Entón é super relevante definir cal é o teu público objetivo. Eu teño entrado en empresas onde non tiña nin idea, máis ou menos, pero non sabían claramente cal é o seu público objetivo. A mí cando alguén me dice, que eu teño que vender a todo o mundo, calquera que entre pola porta é cliente.
Eso para mí é unha frase definitoria de que non tens nin idea de que estás facendo, porque ao final, se tens que facer o mesmo esforzo para calquera que entre pola porta, ao final estás indefinido, eres un ser demasiado líquido para que alguén te considere. Vivimos nun mundo onde os tempos de pensar son cada vez menores, un cliente non pensa, un cliente reacciona. Entón, tens que tratar de conseguir que te teñan na súa mente. Para conseguir que te teñan na súa mente, tens que ser super claro. Por lo tanto, e iso é o segundo tip, tens que ter un posicionamento moi claro e moi diferente ao da competencia, vale? Entonces, o primeiro tip, define claramente cal é o teu público objetivo e nunca fales para outra persona que non sexa ese público objetivo, vale? Se o teu público objetivo son mulleres de 20 e 30 anos, pois falas para esas personas. E, por lo tanto, eso xa te está determinando o teu plan de medios, xa sabes que medios te utilizar para chegar teles, sabes como comunicarte, que tono tens que utilizar, sabes que redes sociais tens que utilizar, etc. Sabes que lle motiva, porque tens que facer estudialo. Primeiro tip. Segundo, posiciónate na túa mente como alguén cunha proposta de valor distinta á competencia. Quen é a miña competencia? Non teño. Gran error. Tes competencia, sí ou sí. Calquer produto sustitutivo é competencia. Entonces, se sabes o que lle motiva a ese público objetivo que xa tes ben definido, tens que fazer unha proposta diferente a todos os demais que lle motive, vale? Que lle enche o ollo, que lle enganche. E que se quede, vale? Tens que ser reiterativos, tens que ser pesado. Sempre poño os exemplos do leite, pero de outras moitas. Cando falas de seguridade en coches, e Volvo seguro, pois resulta que non é o máis seguro. O coche máis seguro é un Renault Megane. Vale, pois, pero da igual, porque na mente do cliente, cando o seu motivador de compra é a seguridade en coche, sempre vai aparecer esa marca. Despois hai outros factores, o precio, a distribución e demais, pero eso é fundamental. O posicionamento na mente do cliente, que non é o posicionamento seu, que é outra cousa, non confundamos, o posicionamento, o como te ve ese cliente na súa mente é fundamental, porque a xente só ten espacio para 5 marcas por categoría, vale? Entón, tens que aparecer. Quero comprarme un móvil, vale? iPhone, diseño caro. Samsung, tecnoloxía coreana, bastante boa e un homólogo iPhone pero en barato, vale? En diseño tamén e demais. Oppo, chino, barato e funcional, listo. Ese é o pensamento dun cliente. Entonces, según onde te queres posicionar, tens que facer unha cousa ou outra. E iso xa te determina todo demais. Terceiro tip, non sei se chegarei a 5. Terceiro tip, basa esa proposta no que tú sabes facer mellor, porque senón é moi duro, o que decías ti antes, é moi duro vivir toda a vida tratando de vender algo que non és. Entonces, o postureo, o estou polos cartos, non sei que, bueno, se estou un motivante de vida, de ter máis cartos, vale, e coñezo xente así, pero normal é que teñas outra serie de valores. Tú tens que traballar nesto 24 horas ao día, o sea, sobre todo se eres empresario, non tes tempo libre, entonces, por lo menos que che guste, que fagas algo que te motive. E os cartos, o éxito, ou como lle queramos chamar, que son palabras vacías, son conceptos, virán despois. Pero o importante é que tú estés cómodo contigo mismo e que cando te levantes por la mañana digas, coño, outro día guai para aproveitar. Eso é realmente importante. Por suposto, habrá días jodidos, como, lógicamente, faltaría máis. E aí está tamén a parte de salud mental que temos que cuidar e demais. Pero, sobre todo eso, entonces, fai algo no que sexas realmente bo, que a propia ventaxa competitiva sobre a que tens que basar esa proposta de valor sexa algo inherente prácticamente a ti e iso despois traslada ao mercado. Imagínate que Volvo por encima di que o coche máis seguro, pero non é seguro, é un coche malo. Pois non, evidentemente eso se cae por todos lados. Entón, eso, créete unha propia vantaxe competitiva, crea unha vantaxe competitiva en torno ao que tú sabes facer mellor que a nadie, sempre poñendo foco nese cliente que o valore, senón tamén, se non valora, non vale para nada, todo o que falamos, vale? Entón, con esos 3 tips, con esos haces un marketing, unha estrategia de marketing ou de vida, ou de empresa, vamos, realmente para todo, porque despois o que veñen, que é operativo, e o relacional son ferramentas que te axudan precisamente a trasladar eso que queres, esa proposta de valor, ese posicionamento ao mercado. En cliente, sí, efectivamente. E iso son as ferramentas. Pero isto é máis importante, e o que as empresas non fan. O sea, as empresas, moitas veces, outras veces sí que o fan, inconscientemente, pero sí que os fan,
pero pois, eu sei facer isto, e entonces vou ao mercado, e entonces collo un comercial que me venda, non funciona, collo outro, non funciona, collo outro, e entonces empeza a botar a culpa a todo o mundo, menos a min, que son o creador de todo isto, pero está mal creado, saliu mal, pariuse algo que non ten encaixe no mercado. E iso pasa en bastantes sectores. Entón, hai sectores que ves que están permanentemente chorando, permanentemente subvencionados pola clase política, polo interés que teña, porque por mellor dá moito traballo, porque tal, e ves moitísimo eso, que hai xente que non está aportando nada diferenciador no mercado, que aguanta, pero aguanta. E entón, eso é un tema de tempo que deixen de aguantar. ¿Crees que el departamento de marketing es el más puteado dentro de una empresa? No, en tempos podía ser, pero no, que va, aquí puteados estamos todos. No, diríache que se me preguntas aí cando traballas nunha empresa, te diría que sí, pero no. Ahora, a día de hoxe non, porque a día de hoxe nos ven xa, empezan a vernos con outros ollos, porque estamos axudando a vender. E vender significa financiarse. Unha empresa nace para vender, o sea, que non entendo outra forma. Entonces, que mellor forma de financiarse unha empresa que vender moito, ou máis, e con valor. Moito tampouco, o sea, podo vender pouco, pero con moitísimo marxe, que iso é importante, e eu sei que temos que traballar en Galicia, pero non, os comerciales son xente moitas veces puteada, porque non ten ferramentas, e ainda así teñen unhas exigencias brutais, que teñen que dar parte a outros que están sentados nun sillón todo o día, e dicen, non chegaches aos objetivos e tal, e dicen, joder, é que me estás dando unha merda de produto, ou o mercado non quere este produto. Entonces, non se trata tanto de que haxa uns puteados ou outros, porque en cada casa hai uns máis puteados que outros, senón esa falta de coordinación, esa falta de entender o mercado como o rei e señor que nos dá as claves para todo o demais, esa é a clave. As empresas que non teñen departamento de marketing, pero que maman a orientación ao cliente, que hai algunhas, non moitas, pero hai algunhas, esas empresas son exitosas, todas. Xa sabes, Inditex é unha delas. Inditex non ten departamento de marketing. Ahora ten digital, ten un departamento de comunicación e tal, pero de marketing nunca tuvo director de marketing. E a min é algo que me doi, lóxicamente, como marketingiano, pero realmente non lle fai falta, porque o señor que manda aí, o señor Amancio Ortega, que é un fenómeno de la naturaleza, ese señor ten claro, e ten esos pés na terra que falábamos antes, e ten claro que o mercado é o que manda. Entón, fixo todo posible, coas ferramentas que tuvo en cada época da súa vida, para atender esa demanda que había no mercado. E entón creo un modelo, un posicionamento novo que non existía, que era a democratización da moda, non? E cando se falan de modelos que democratizan cousas, é precisamente cando alguén está escoitando cales son cando son esas necesidades, esas aspiracións que ten o mercado, e dices, pois eu vou che dar eso que ti estás aspirando. Por lo tanto, eso é marketing, claro, sen dúbida. Entonces, no mundo anglosaxón, por exemplo, o marketingiano é o seguinte CEO, o sea, a ascendencia, a carreira profesional pasa por marketing porque é o que ten o contacto co mercado. O sea, a mí me encanta que alguén me dice, no, é que estou nunha tenda aprendendo a como funciona unha tenda, estou cun comercial vendo como se vende. Cando un empresario pon o seu fillo a facer eso, ou no plan de carreira ou na formación está eso, esa empresa xa che está cheirando a exitosa. Entonces, non somos máis puteados. E aparte agora, co tema digital, temos aí un pequeno momento de dulce para poder aproveitalo, claro, lógicamente, porque nos preguntan números, e iso hasta ahora non é algo que non nos teníamos estadísticas e tal, GRPs e cousas así, pero non era ciencia exacta, ahora sí. Entonces ahora temos que... Y hablando ya de marketing relacional, que para el que no lo conozca, corrígeme si estoy equivocado, vale, pero básicamente es conseguir clientes a largo plazo, conseguir esos leads y mantenerlos. ¿Qué es más importante para una empresa? ¿O depende de algo? ¿Conseguir nuevos clientes y aumentar lo que es el cuello de botella? ¿O mantener los clientes que ya tienes? Si tienes que escoger una de las dos... Mantener. Si teño que escoller, mantener. De feito, na crisis que vivimos, na crisis sanitaria, que lógicamente foi económica, que zafamos, gracias a Dios, nos facíamos moita reflexión estratégica con empresas que estaban pasando mal e demais. E claro, en aquel momento non tiñas as ferramentas de salir a vender en condicións normais, co cual
do máis orgulloso que estamos, desde logo, eu estou máis orgulloso do que estou, é precisamente abrir os ollos a moitos pequenas, sobre todo micro autónomos e demais, dicindolle, creo que é o momento, ahora que estás na casa, que non podes salir a vender, de aproveitar para recuperar relación con todos os clientes que tuveches. Porque xa te coñecen, xa tes toda esa fase necesaria de seducción, xa pasaches, xa saben, aparte tes que ser sincero, xa sabes que este é un bon momento para que me axudes, en algún momento me consideraches ben, xa sabes como é o meu produto, cal é o meu servicio e demais, e entón foi o momento, o gran momento do marketing relacional foi aí. Nos en Juni, que é algo que debatimos internamente, pero ao final se impuso o criterio, o sentido común, que faría a miña abuela, nos en Juni, cando chegou a pandemia, temos a sorte de clientes de moitos sectores, e hai sectores onde non afectou a crise, porque era o sector alimentación, farmacéutico e demais, non afectou a crise, pero aqueles que estaban tocados na liña de flotación, o primeiro que fixemos foi chamar aos nosos clientes, o sea, estou falando do luns, o venres nos confinaron, e o luns chamamos aos nosos clientes para decirlle que baixábamos os nosos honorarios ao 50%. Que nós formamos parte do grupo, esa é a nosa filosofía, formamos parte do equipo, e como equipo que éramos, teníamos que sacrificarnos como todos os demais. E iso fixo que, fixo que fidelizáramos a todos os clientes, lógicamente, porque isto é como unha familia, o sea, non se trata de que sempre este dando eu, non? Pois douche cartos, non, isto é unha relación bilateral onde se trata de intercambiar cousas, non solamente cartos, entón valores, obxectivos, proxectos. Eu a veces prefiro, e me pasa moitas veces, non cobrar nada, como me pasa coas ONGs que teño, porque me motiva moitísimo o proxecto, entón me está pagando en un salario emocional que evidentemente as miñas facturas non se pagan con eso, non? Pero teño ese equilibrio entre a parte económica e pecuniaria que me axuda a manterme, que me permite despois facer outro. Nunca me vou forrar, eso teño claro, porque con esta fórmula é imposible, pero si me vou a forrar na parte emocional, o sea, eu estou nese punto onde me preocupa máis o legado que vou deixar aos meus fillos que o diñeiro que vou deixar, porque o diñeiro é algo que chega sin ele, te morres e te vas sin ele, o sea, é algo efímero. Lógicamente, teñen que vivir ben a meu fillo, que é a única descendente que teño, querolle moito, quero que viva ben, pero tamén terá que pelexar polo seu futuro, lógicamente. Claro. Pero bueno, non sei por qué me fun polo... Pues si quieres lo retomamos con Veña, sí, tú enfócame que máis o sallo do rego, tú méteme o rego. ¿Cuáles son las mejores estrategias para optimizar el marketing relacional? Porque claro, yo lo que entiendo es que a día de hoy muchas marcas le están dando mucho más reconocimiento, aportar un valor y representar, ensalzarse de alguna forma como marca para diferenciarse en el mercado, no como tanto se hacía antiguamente. ¿Cuáles son esas estrategias que digas tú, pues mira, yo te recomiendo esto para obtener esos clientes a largo plazo y mantener ese cliente? Vale, pues entonces estamos en la fase de captación, non de fidelización. Sí, de fidelización, vale. Es decir, ¿cómo obtienes esa estrategia para que un cliente... Esos son campañas, son accións. Vamos a diferenciar. A estrategia está definida ya a largo plazo, es un plan de marketing estratégico donde che digo hacia onde quero ir, ese desideratum, quero ir hacia lá, para captar este público objetivo e demais. Despois tes no marketing operativo as 4 P's: produto, precio, distribución e comunicación. Entón tes as ferramentas que che permiten seducir a ese cliente a través dun produto que ten un valor engadido valorado por ese cliente definido, a un precio adecuado a ese posicionamento, non necesariamente barato, estamos moi equivocados. De feito, as grandes compañías non suelen ter produtos baratos. Os que teñen produtos baratos son flor dun día, duran moi pouquísimo tempo, porque eso non axuda a fidelizar. Despois tes uns canales de distribución que tes tamén é un cliente intermedio que tes que convencer, e actúa igual que un cliente final, actúa por precio ou por diferenciación, ou metes un produto diferente ao mercado que este demandando, ou eres o máis barato que está a porta. Por lo tanto, eu o que recomendo ás empresas sempre é ter un produto diferenciador, porque baratos, sempre vai ir alguén que fa máis barato, ou nos poden copiar e demais. E despois está a forma de comunicar, pois esas ferramentas que tenemos, a publicidade, relacións públicas, patrocinios, etc. E internet que está aí, que é un pouco totum revolutum que
que todo, tamén sirve para marketing. Entón, aí seduces, vale? Aí seduces o teu cliente, porque tens unha serie de valores, cada vez hai que vender máis con valores, non solamente por produto, o sea, eu non concibo unha empresa a día de hoxe que me queira vender un balón de fútbol e este explotando nenos en Bangladesh para facer eso. Eso xa non se concibe. Ou se es unha empresa que fales de enerxía verde e estés con minas de litio en Sudáfrica maltratando a non sei que. Eso non se concibe. Entonces, a día de hoxe, as empresas que queran estar no mercado teñen que crear unha proposta de valor, ese posicionamento que che decía alguén a través desas 4 Ps. E chegas ao cliente, sedúcelo. E a partir de aí empeza a relación, vale? Esa relación pode ser dunha noite, dun día, e se acabou, queda aí, vale? Pois xa está, para eso está o Tinder e esas cousas. Pero eso non é, a largo plazo non é factible, porque o mercado é limitado. Entón, tú non podes enganar. O sea, as ferramentas de marketing non poden servir para enganar un cliente, porque vai en contra do propio marketing. O marketing é orientación ao cliente. Entón, unha empresa que utiliza as ferramentas de marketing para enganarte, para molestarte, esa empresa nunca na vida vai poder fidelizar. Porque o cliente te odia, claramente, o sea, está contigo porque non lle queda máis remedio. E vémolo cos seguros, cos bancos, cos eléctricas, vémolo con moitas marcas que non se enteran todavía de que vai isto do marketing. Entón, utilizan mal as ferramentas de marketing. Entón, tú que tens que darlle é un valor para que este cliente permanece contigo moito tempo, pois como unha parella. Se eres un egoísta, se non lle fas caso, se pasas de todo e solamente pensas en tu culo e demais, pois chega un momento en que esa parella que teñas te mandará a tomar por culo, lógicamente, porque habrá alguén no mercado que lle ofreza pois todo ese cariño que non lle estás dando a ti. Nos entendemos, non? Pois isto é igual. Entón, que ferramentas? Non se trata tanto unha estrategia. A estrategia é a que definimos. Entón, se son os meus valores que lle podo dar, que comparte con ese cliente a longo prazo, para que ese cliente siga comigo. E telo que sorprender, porque la llama del amor hai que mantela ao largo do tempo. Entón, telo que sorprender. Entón, non é unha ferramenta definida. De feito, se alguén che dice que neste sector se fai isto, escapa, porque eso é o estándar, e tú que estás buscando sempre a diferenciación con respecto aos demais. Entón, o que tens que facer é sorprender. Ese efecto wow que lle chaman agora é eso que tens que tratar de facer. Entón, pois igual que faz coa tua parella, pensa, busca mercados espello, porque é unha ferramenta moi útil cando estudiamos marketing, busca mercados espello onde que farías neste caso pensando que é o mesmo. Entón, se eu quero que a miña parella sexa a miña parella a longo prazo, que teño que facer? Teño que felicitar o cumpleanos? Home, por descontado. Pero que eso xa vai de caixón. O primeiro que teño que facer é celebrar el no cumpleaños, porque eso é o que é a sorpresa, é o que dices, o que me enamora, etc. Pois as empresas igual, é sempre por o mesmo caso. Nos, cando eu traballaba na Voz, en Nadal nos chegaban moitísimos regalos de Navidad, pero moitísimos, hasta un punto, ahora xa non tanto, porque, bueno, a crise tamén axudou a frenar esas cousas, para os que daban, non para os que recibían, pero chegou un punto en que non sabías a quen darlle as gracias, porque xa nin te acordabas. Estabas na casa tomando un viño e non sabías quen cho regalara. Había xente inteligente que lle poñía unha pegatina da empresa para que te acordaras, non? Pero resulta que había un tío que se chama Tomás, de Zaramarket, de Zaragoza, que cando chegaba a primavera viña con 2 caixas de picotas do Jerte, frescas, riquísimas, con unhas bolsas para repartir entre todo o departamento de marketing da Voz. Non solamente lle chegaban os xefes, senón que nos chegaban tamén a outros que estábamos en segundo plano. Pois, ti que esa xente, ou meus compañeiros, algún incluso, cando tuvimos que comprar elementos que vendía esta xente, que eran gadgets tecnolóxicos neste caso, todo o mundo se acordaba de Tomás o de Zaramarket. Todo o mundo. Non digo que non se acordaba os demais, que seguramente tamén. Pero este tío, con esa pequena acción, que era unha chorrada, porque compraron unhas picotas, que non era de Zaragoza, non era do Jerte, pero vira ali coas 2 caixas, unhas cousas que estaban riquísimas, e que aparte era un momento distendido entre todos os compañeros, facía que nos acordamos todo este Tomás. Entón, é unha dos consellos que dou sempre aos meus clientes é trata de fidelizar o teu cliente e sorprendelo. E entón non fagas, o sea, en Navidad faz, porque xa se espera seguramente un calendario, unha xenda, non sei que, o que estás facendo por ahora non o deixes de facer, porque eso probablemente se convertir en un costume, pero intenta sorprendelo fora da temporada de Nadal, porque eso sí que eres único nese momento en facer algo. Entón, eso, se levamos a parella, é igual, busca cousas que non fagan os demais, que te manteña esa relación co teu cliente a longo prazo. E iso é como vas a
a manter ese cliente e fidelizalo, porque é moitísimo máis caro, pero moitísimo máis caro conseguir un cliente novo que fidelizar a un. Vale? Entonces, en termos económicos, e isto está demostrado empíricamente e matemáticamente, en termos económicos é moitísimo, depende do sector, non che podo decir, pois 100 veces máis caro, pero moitísimo máis caro conseguir un cliente. Podo vos poñer un exemplo en coches, vale? E tranquilamente é 10 veces máis caro conseguir un cliente novo de un coche, 10 veces máis caro que fidelizar un que xa ten un coche teu. Facendo cousas, o sea, invitando a un preestreno, levando un non sei cuánto, mandando unha revista, facendo cousas para que cando este empezando a tomar a decisión de compra do seguinte coche, de alguma maneira non o dubide, porque me han tratado tamén aquí que tal, o difícil é se nunca cambias de coche, non se sempre tú echas a mesma marca, porque non tens con que comparar, pero no momento en que compares, se tens a oportunidade de comparar, pois como as parellas, pois seguramente te quedarás con aquel que che dá un valor a largo prazo moito máis estable, moito máis guai. Un ejemplo así muy básico que a mí me pasa, no sé si soy aquí el único, pero es con el tema del peluquero. Sí. Yo cuando cambio de peluquero parece que le estoy poniendo los cuernos y me siento súper mal. Sí, te sientes fatal, ¿a que sí? Literalmente. Fatal. Entonces el peluquero es... Pero tens unha amizade con él. Fíjate que aparte son destos sectores donde todavía existe tacto, ¿no? Donde todavía hai tal, tú a tú. E están invadindo a teu espazo personal e cada vez hai menos sectores así. Entonces, pois esos sectores, o fisio, ¿no? O gimnasio, se tes un monitor, se é un gimnasio de máquinas está igual, pero onde hai personas que tes ese contacto diario, incluso unha cafetería, cando tes un contacto diario e creas unha relación de amizade, que non o é, vale? En B2B se dá moitísimo isto entre negocios, realmente eso, tes esa sensación de poñer os cornos. Entonces, eso é o marketing relacional. Cando consigues que alguén teña esa sensación pensando en que vai a cambiar de peluqueiro. Pues mira que nunca lo había pensado. Pues é así, sí. É un mercado espello, ves? Eso é, pues aplica eso ao teu negocio. Se ese teu negocio ahora, pensa no teu peluqueiro. E che vai dar unhas claves brutales a nivel marketing. Entonces pensa pensa un pouco diferente, fora da caixa que chama agora, non? Ese tipo de historias, pero sí, en marketing sempre innovamos nese sentido. Sempre pensamos, nos llamamos así, chamamos de buscar mercados espello. ¿Y crees que a raíz de que han surgido las redes sociales, muchas empresas como que apartan un poco más este marketing relacional de sorprender, etcétera, etcétera, y lo enfocan más a vamos a crear una cuenta de Instagram, vamos a subir historias, vamos a estar más en contacto con mensajes con todos nuestros seguidores? ¿Crees que la tendencia va a ir más por ahí o crees que es una falta grave dejar de sorprender al cliente? Unha pregunta moi complexa, moi boa e moi complexa. As redes sociais son unha ferramenta como outra, calquera, igual que antes había o newsletter, ou a tele, ou a radio. É unha ferramenta. Que pasa? Que é unha ferramenta que te abre totalmente en canales, é dicir, é unha ferramenta que te expón permanentemente, e a parte moi esclava. A primeira pregunta que se ten que facer unha empresa é se necesita redes sociais e que red social. Que non ten sentido que empresas B2B estén facendo Instagram e TikTok, porque aí non vai estar o seu cliente. Eso xa, para empezar. Por tanto, a primeira parte de marketing estratégico non está ben feita, está errada. Entón, hai xente que se mete a redes sociais por moda, porque é o que toca. Entón, agora, mira, fulanito que lo hace, entón toca, vale. Pero despois se dan conta de que hai que dotar de contenidos outros días. É un bicho que hai que alimentar todos os días, e hai que alimentar todos os días cun 10, non vale un 5. Se non che digo un 3, porque entón se monta la de Dios. Non vale un 5, ten que ser un 10. Estás permanentemente exposto. Entonces, antes de tomar a decisión de estar en redes sociais, hai que preguntarse en cales e para qué e por qué. E despois, como todo, facer as cousas de forma racional. Se o meu cliente está en unha red social, tens que saber cal é e tens que analizar que funciona e que non funciona e para qué. Entón, a partir de aí, tens moitísimos exemplos que está facendo probar e error, e tens que probarte tamén probar e error, como a todo na vida. Probas probando, tal, é barato, non é algo caro, pero, bueno, todos os días se converte nunha esclavitude. Entonces, non é unha moda, é unha ferramenta que ven para quedarse, pero rede social é calquera ferramenta que nos axude a relacionarme con o meu cliente. Significa ter un buzón de queixas, pero pública, co cual eso hai que tamén saber xestionalo, porque hasta ahora era algo privado, pero ahora é público, por lo tanto, telo que xestionar. Ahora, para fidelizar é unha ferramenta cojonuda.
porque aí onde aparecen os evangelizadores, os que te van a defender contra capa e espada, pero o teu produto ten que ser bo, a túa experiencia de compra ten que ser maravillosa, e para ter ese grupo de grupis, ¿no? Vale a redundancia, que te siga a todas partes, para eso te lo que facer moi ben durante moito tempo. Eu teño exemplos de clientes que si o teñen, pero claro, é un desgaste permanente de, vamos, prácticamente a mitad dos nosos comités de marketing están relacionados con as redes sociais. Pero é certo que tamén gracias ás redes sociais son un fenómeno, neste caso hostelería, son un fenómeno porque os utilizamos desde hai moito tempo, empezamos por Facebook e agora estamos en TikTok e evolucionamos coas redes tamén. Claro, yo lo que noto es que tú al final en las redes sociales es cierto que depende del cliente al que estés llegando y tienes que descargarte X red social o otra, pero al final también estás resaltando tu marca en plan tu imagen de marca todos los días y tienes que estar, eso, lo que decías tú, 10 de 10 y siempre tienes que estar expuesto a ese grupo de fieles seguidores y a ese grupo de haters. Y mi siguiente pregunta es, yo lo que veo, por ejemplo, vamos a poner el ejemplo básico, este podcast, ¿no? Al final nosotros es todo marketing digital, a través de redes sociales, llegar a un cliente, luego buscar un patrocinador y tener X ingresos, básicamente. Claro, al final todo el marketing estratégico, marketing relacional, marketing operativo y demás, que se juega a pie de calle, en lo que comentábamos antes de nuevos productos, etcétera, etcétera, también se puede gestionar todo solamente con el marketing digital. Entonces la pregunta es, en un futuro, de aquí a 20, 30 años, ahora más con la inteligencia artificial, ¿crees que puede llegar a algún punto en el que el marketing digital solape al marketing tradicional que estábamos acostumbrados a vivir? Ya ha pasado, o sea, ese debate xa non existe, xa pasou. Hai 10 anos eu discutía moitísimo coa xente de marketing digital porque me estaban contando cousas que eu xa estudiara hai 40, cometeron os mesmos errores que cometeron todos os demais, falando un funnel de ventas, pero agora resulta que o funnel de ventas é unha copa. E agora xa falan de light and value, falan de cousas que levamos estudiando hai moitísimos anos. Antes chamase marketing de servicios. Fíxate tú, cando estudiei isto hai moitos anos. Non é algo que están nos descubrindo agora, e o bo que ten é que o está popularizando. Por lo tanto, eu non teño nada que decir, vale? O sea, que unha empresa sepa canto vale o seu cliente, canto valor ten o seu cliente, me parece de puta madre, ainda que sea en inglés, me da igual, porque eso sí que é moi relevante, porque eso xa é unha clave importante, por entón sí que lle estamos poñendo foco no cliente. As redes sociais, esa exposición pública permanente que temos, non é compatible con mentir, non é compatible con engañar o cliente, ni maltratalo. Por lo tanto, as redes sociais, para uns será unha putada, porque teñen cosas que esconder, e para outros será unha vantaxe porque non teñen nada que esconder. Tú podes equivocarte como calquer persona. Tes equivocacións, como todo o mundo, faltaría máis. Somos persoas humanas, temos empregados, unha partida está mal, hai que retirales, está, pois hai que retirales, se explica, se presentan as persoas, e xa está, non debería pasar nada. Para eso tes que ser unha empresa de confianza. Non vas cagar permanentemente, nin engañar permanentemente. Pero un error, como nunha parella, podemos cometer todos. Te poden perdonar se todo de antes é bo, vale? Entonces, as redes sociais teñen ese perigo, que se tes moito que esconder, son un perigo, porque tú non podes dicir que é super ecolóxico e mañá te colla calquera cun móvil e te vexa tirando formigón na ría, vale? Ou escombros nun camiño de Galicia. Claro, se tes que esconder é moi jodido. Pero como estamos falando de que isto do marketing non é eso, que o de marketing é ser transparentes, honrados, contar o que nos pasa, etcétera, etcétera, incluso explicarle, mira, que eu teño unha cousa que se chama sostenibilidade empresarial, é dicir, eu teño que ter unha serie de marxes para poder sobrevivir, pagar a xente que viva ben, non que viva asfixiada, teñen que ter vacacións, incluso queremos que a xente traballe 4 días a semana, ese tipo de cousas a xente tenas que entender, porque senón non vai funcionar isto. Entonces, pero para eso teñen que ter un produto, un servicio que diga, pois sí que o vale, evidentemente, non é a cousa que pode atopar nun chino, con todos os respectos, por €1. Entonces, claro, que se non aportas nada, ninguna fidelidade teño. Entonces, o digital, ese debate xa non está na mesa, nin inteligencia artificial, nin nada desto. O sea, o marketing é puro sentido común que se aplica e se aplicará toda a vida para satisfacer as necesidades dos clientes, sexan estas cales sexan, de toda índole.
E o marketing se aplicará absolutamente todo, incluso o ilegal, hasta que pues cando se normalice o uso da marihuana, pues tamén aparecerá aí a forma legal do marketing, ao que hai agora, pois non é. Por qué? Porque é algo que vai demandar a sociedade. O sea, todo ten que vir a eso. E o que van a ir variando son as ferramentas, pero jamás na vida existirá unha experiencia de compra, unha experiencia de cliente que non se teña que tocar, que non se teña que degustar, que non se teña que oler. Habrá sustitutos que parecerá, vale, pero nunca substituirá. Entonces, sempre vai a facer falta sempre o marketing tradicional, entre comillas, as ferramentas tradicional. Un restaurante, de feito, fíxate, estamos na época digital, todo se transmite a través de redes sociais, pero hai que ir a comer. O sea, faz a foto, o plato medio se enfría, pero ao final tens que probar e dicir, hostia, que rico está isto, e fago un review, etc, etc. Ese é o tema. Entonces, as cabañiñas do bosque, tal, vamos evolucionando, as cousas evolucionan, as ferramentas se utilizan para outras cousas, hai xente que sufre, lóxicamente, no camiño, porque son funcións ou disciplina ou traballos que xa van a deixar de existir, pero realmente o cliente final vai a ter que seguir utilizando as mesmas experiencias. O sea, Netflix é un cine na casa, non? Baixo demanda, é moito mellor que un cine. Home, mellor entre comillas. Non tens ese pantallón, pero fíxate tú como o cine se tuvo que evolucionar, tuvo unha crise brutal. Sí, pero ir al cine es la experiencia. Claro, pero ahora tes unha experiencia. Pero hubo un momento en que non había diferente entre estar na casa e ir ao cine. De feito, era super caro, era incómodo, pues, sí, bueno, pero é unha forma de evolucionar en el mercado. Que fixo o mercado? Evolucionou. A veces se equivocaron, porque tamén utilizaron ferramentas de marketing mal utilizadas. O día do cine a mí me parece unha barbaridade. Paisar unha cousa que vale 9 euros a 1 euro ou a 2, eso é, a mí como cliente, para hoy, claro, sí, maravillosamente, pero eso é empezar a menos valorizar o teu produto. Entonces, o 3D, ese sonido envolvente, que estés agora parece que estás nun sofá e demais, hai cousas para aportar valor sin necesidade de baixar o prezo. Me acaba de surgir ahora una pregunta justo con lo que dijiste de precios que me parece muy interesante. ¿Hasta qué punto es recomendado y útil bajar precios? Porque estás menospreciando tu producto y tu marca. Correcto. Pero ¿hasta qué punto puede ser desesperación? O sea, baixar precios solamente pode ser por desesperación. E un corto precio, o sea, a corto plazo, nunca a largo plazo. Se baixas precios é porque fixeches malas contas, porque non escoitates ben o mercado, vale? Porque te desesperas, porque non és capaz de esperar a o teu público objetivo de verdade veña, valora o teu produto e sea capaz de pagalo. Valoralo, pagalo e ven despois, vale? Valoralo na súa xusta medida. As empresas, as grandes icónicas, as empresas icónicas, esas grandes marcas que nos temos na cabeza cada vez que pensamos en grandes empresas, non son marcas baratas. As marcas baratas veñen e se van, non deixaron pegada na nosa vida, non? Pois xa está, cumpriron a súa función, tal, reventaron o mercado seguramente, joderon a moita xente polo camiño, ou xente se forrou polo camiño, pero realmente no cliente final non hai nada memorable en comprar barato. O sea, non é algo que digas, bueno, pois sí, eu vou super orgulloso de comprar no día, no seu momento, sabes? Pois non, é algo que forma parte da miña vida. Cando non tiña cartos e cando puden ter un poño máis de adquisición abandoneino, pero rapidamente, porque para min forma parte de subsistencia, de necesidades básicas, non forma parte de... Que non quere un coche bo? Quen quere comprar un Dacia ou un Tata? Que non quere comprar? Alguén que non ten cartos ou directamente non valora o tema do coche, que tamén é lícito, prefire gastar os cartos en outras cousas moito mellores. Eso cada un o seu. Pero realmente, se che gustan os coches, ou queres ter un coche aparente, nunca vas a pensar nese, simplemente porque cumpre unha función básica, non? Pero se realmente che gustan os coches, se realmente che molaría tal, que marcas te veña a cabeza? Las más top. As caras, non? Porque non son baratas, precisamente. Porque son exclusivas, porque teñen unha experiencia tal, porque o conductor que as leva les gusta conducir, sabes, ten unha posición social relevante, etc. Tamén hai outras que non che gustan nada, isto é demasiado para min, eu non quero que me vexan nun coche así, porque non forma parte da miña... Eso tamén, pero se te fixas, aparte que está moi ben segmentado o mundo dos coches, hai un coche para cada necesidade ou para cada persona, se me apuras. Entonces,
Que eu quero ir seguro, vale, teño claro. Eu quero un coche pequeno, utilitario que vaya pola calle e tal, eléctrico, tes miles de alternativas agora. Eu xa non quero comprar coches, porque a xente nova, pois a xeración non vai comprar nada. Vai ser todo alugado, como ten que ser. Porque non tendes que estar apegados a unha hipoteca toda a vida, vale? Esos bancos te saberán como fan, de feito se están facendo renting e leasing, e iso vai por aí. Entonces, ademais che dá oportunidade, pois se me collo un Volvo, mañá me collo un BMW, vou a ver distintas experiencias e demais. Aí a fidelidade estará o mellor o leasing, claro. O coche fago leasing, non tanto o coche, non? E logo retomando con lo que estábamos hablando antes, hablamos de inteligencia artificial. Se sabe que a día de hoy inteligencia artificial te hace prácticamente un plan. Tú le preguntas, obviamente, entiendo que se va a mejorar de aquí a cara unos años, que esto es un no parar, pero te puede hacer un plan estratégico perfectamente de un producto nuevo que vas a sacar, cómo poder alcanzar ese cliente y fidelizarlo, cómo lanzar una campaña de publicidad, etcétera, etcétera. ¿Hasta qué punto está en peligro el departamento? Porque lo hablábamos antes en el otro podcast también con David. Al final, el departamento de recursos humanos necesitamos personas, no una máquina. Claro, el departamento de marketing, ¿hasta qué punto puede verse afectado por inteligencia artificial? Nada. ¿Por qué? Precisamente polo que estamos falando todo o tempo. É verdad que a inteligencia artificial é un neno pequeno que non sabe nada. É un neno pequeno que se está aprendendo moi rápido, e é verdad, é capaz de analizar todo o que hai no mercado, é capaz de facer todo este tipo de cousas e plantarte algo estándar sobre que é un plan estratégico. Por suposto que che vai dar claves que se fixo sempre no sector da automoción para sacar un produto novo ao mercado. Pois estas son as fases, bla, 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 bla. Eso sí, para sacar un sobresaliente na asignatura, sí, porque van a valorar eso, que a estructura este ben feita e demais. Pero ahora, onde está a creatividade? Onde está ese efecto wow? Onde está ese sorprender ese público objetivo definido e demais? Por suposto que é unha ferramenta que nos vai axudar moitísimo. Porque falamos antes cando eu tiña que ir ás revistas a coller información de AliMarket. Ahora só teño en internet. Ahora vai ser moito máis fácil. Vai dicir, oye, faime un plan de marketing ou investígame cales son as necesidades básicas que están transmitindo a través das redes sociales, un objetivo que este segmentado por idade, segmentado por tal, non sei que, eu que sei, un nicho de mercado de japonesas de 13 a 16 anos que lle gusta moito o manga. Entón, xa me vai a decir a cantidad de cosas que consumen, ademais. Esa información é valiosísima. E van a ter todo o mundo, pero vai accesible a todo o mundo. Entón, onde está o elemento diferenciador? O elemento diferenciador volverá a ser, e a ventaxa competitiva, volverá a ser o ser humano e esa capacidade creativa que teña a miña abuela para usar o sentido común para decir, vale, pois se eu que sei que tú me estás dicindo, non vou facer o contrario, porque sería tolo, pero eu vou facer unha variante a desto que me estás contando. Entón, aí é onde tal. Que vai pasar? Que vamos a traballar menos, seguramente. Pero vamos a ter que culturizarnos moito máis, temos que esas analizar mucho mejor el mercado, al igual. Como se chaman ahora? Esas skills, ¿no? Non me gustan os términos en inglés. Esas capacidades, ¿no? Esas capacidades que non son a filosofía, o sea, que non son puramente matemática, o sea, exacto, aí é onde nos temos que empezar a formar. Formar, a cultura, e aprender e demais. E empaparte de moitas cousas precisamente para buscar ese elemento diferenciador que nos distinga aos demais. Porque senón o que si vai haber é método. Sí, seguro. Incluso falas con ciruxanos que están empezando a ver a inteligencia artificial como unha vía alternativa e demais, porque efectivamente o método seguramente será estándar e será super milimétrico e tal, para cousas que sean como moi ABC, o sea, que sean básicas, pois como arreglar un coche, pois igual, pois facer un brief e tal, ou facer un texto e demais, vale, pero cando realmente quieras diferenciarte non te vai valer, o sea, un ciruxano, a experiencia, o expertise, saber ver ese ollo clínico que teñen os médicos, esas cousas, intuición, bueno, experiencia, eu creo que máis un tema de experiencia que peligro, que mellor perdemos a experiencia polo camiño, que eso é peligroso, pero que o que sobran, pero pasou sempre cando chegou a televisión, cando chegou eso, te lo viste. Eu coñecín xente na Voz que facía o periódico en linotipias, que isto é a cousa do siglo pasado, pero o sea, fundíase plomo, tomaba moito lete porque era algo moi malo para os pulmóns, facíase unha especie de máquina de escribir, facía as planchas en plomo,
sea, veía un plomo fundido, sudaba moitísimo, e entón facía unha plancha que se secaba e iso despois iba á rota. Bueno, ese tipo de profesións desapareceron. Efectivamente, hai empresas, hai profesións ao día de hoxe que van a desaparecer, pero tamén desapareceron cando chegou internet. Pois imagínate, un tío que facía vinilos, pois desde esa xente xa non está, ou un tío que facía CDs, non? Un tío que facía fotocopias, pero incluso as copisterías se foron reciclando e adaptando a nova tal. Entonces, fará falta menos traballo estándar, o sea, homoxéneo, e fará máis falta a diferenciación, co cual non é que estemos en perigo, que somos máis necesarios que nunca o marketing. Eso me lo digo yo para creérmelo todos os días, pero bueno, sufriremos, lógicamente alguén sufrirá. Pero eu creo que a parte creativa das empresas, do ser humano, ese cerebro vai ser imposible de reproducir. Yo lo que creo de la inteligencia artificial, que, a ver, al final la gente le tiene mucho miedo, pero al igual que por lo menos mis abuelos que estaban con el cambio del ordenador, el ordenador va a sacar muchos puestos de trabajo y al final, una vez nace el ordenador, surgen nuevos puestos de trabajo. Es cierto que muchos se acaban, pero también surgen nuevos. Claro. Y yo creo que con la inteligencia artificial al final va a pasar algo parecido. Van a acabar puestos de trabajo, pero también van a surgir nuevos que desconocemos a día de hoy cuáles hay. Por lo tanto, al final, la gente va a tener que trabajar. Cualquier revolución industrial, cualquier tipo de revolución é así. O problema é cando te pilla co pie cambiado. Ou non estás formado, xa tes unha edad, que non és capaz de reciclarte. Ese é o problema, claro, hai xeracións que van a sufrir. Eu sou unha delas, teño clarísimo que vou sufrir con isto, porque xa me costa digital, xa non te conto a inteligencia artificial. Pero bueno, ao final, eu sigo dicindo o mismo, da igual que sea digital, que sea, da igual, o importante sigue sendo a estrategia. E por desgracia, ou para ben, para min neste caso, é que para a miña empresa é que fai falta alguén que pense desde o puro sentido común, desde a sinxeleza máis absoluta, que o que non estás facendo que podría estar facendo dun xeito máis económico e moito máis dirixido ao teu cliente. Entón, axudarlles a distinguir quen é ese cliente, razonar con eles, ver que é o que motiva e demais, a min é algo que me gusta, que me creo que seguirá sendo útil, e por lo menos tamén a subvención despois xa se verá. Y bueno, Reza, la verdad es que tenemos que ir terminando, se nos está yendo un poco de hora la entrevista. Me han quedado muchísimas preguntas por hacerte. Pues yo soy un fascinado también del marketing, así que posiblemente te invitaremos. Volvemos a temporada 2 para la segunda temporada. Quieras, Eso, lo que te comentaba antes, cada invitado que traemos siempre deja una pregunta al siguiente invitado sin saber quién es. En este caso, el invitado que te ha dejado la pregunta es Juan Sieira, un TikToker, bueno, referente a nivel Galicia, con más de 600.000 seguidores en TikTok. Y la pregunta es, ¿qué habilidades tienes que tener para ser influencer? Joder, vaya pregunta. Básicamente. Eso debería responder él, que influencer e non eu. Influencer é un término en inglés que básicamente significa que influe sobre a xente. Por lo tanto, que chamamos toda a vida prescriptor, ¿no? Un médico era un prescriptor que tiña influencia sobre tal. Que habilidades ten? Pois precisamente ser diferente dos demais. É dicir, entender moi ben cal é o público objetivo o que se dirixe, entender que o que motiva e a partir de aí construir a súa proposta de valor. E iso vale para un tiktoker, para un influencer, para un médico, para un gobernante, para un directivo, vale absolutamente para todo o mundo. Entón, esa responde un pouco un pouco pola tangente, para tal, pero realmente é eso, que é o que motiva o teu cliente. E iso se aplica ás persoas, vale? Desde que estás estudiando e te dedicas a crear a tua carreira e estás facendo un currículum, pois incluso ese currículum ten que ser distinto, e incluso o que poñan ese currículum pode ser diferente. Eu aquí, cando estudiaba ADE, na facultade non se daba paquete Office. E cando tuves unha empresa, non era un requisito todavía, pero era algo que se valoraba ben. Pois eu fuxen eso. Fixen Office fora, na Academia Logos. Estudiei inglés empresarial, que despois me olvidei, pero estudiei inglés empresarial. O sea, eu pensei en que iba a demandar unha empresa cando me iba a contratar e diferenciarte. E busqueime tal, porque na miña facultade, cando o primeiro ano, eran esas aulas de 600 sillas. Turno de tarde, que había 2 turnos. Imagínate como era a competencia naquel momento. E había moitas salidas, e sigue habendo moitas salidas en ADE, pero é verdad que había que buscarse un poquinho a saída. Entonces, para un TikTok e un influencer, o mesmo. Influencer é unha carreira, é unha profesión que está de moda neste momento, todo o mundo quere ser youtuber e influencer demais, porque solamente ven os que teñen éxito, os que se gan o camiño
nadie se acorda deles, como o fútbol, pero en calquer caso, todos teñen unha cousa en común, que se toman moi en serio o seu produto, que están traballando 24 horas nese produto, porque lles gusta, ademais, pero se non lles gusta, eso queima moitísimo, e porque teñen un elemento diferenciador con respecto aos demais. Logo Lipepa se fixo famosa no seu momento, xa tal, porque lle chamou o seu blog, ou a súa o que fora, co nome da súa cadela. Foi a primeira en chamarlle co nome da súa cadela o seu blog. Os demais era Marujita non sei quanto, e Lovely Pepe. Quen é Pepa? Mi cadela. Xa tes un storytelling, e se convertiu tal. Ahora, por suposto, ten moitísimo máis valores que ese, pero ese foi un elemento diferenciador. Entonces, aplicable, como vedes, o marketing se aplica absolutamente a todo. Y luego eso, si tú nos puedes dejar, al igual que Juan... Pues vouche facer unha pregunta. Non sei a quen lle toca, non? No sabemos quién es, será el primero de la temporada 2. Pero xa che jodo unha pregunta a ti. O teu traballo está amenazado pola inteligencia artificial? ¿Me lo estás haciendo a mí? No, estou facendo o próximo invitado. Vale. Vale? Entón xa non tens que facer ti esa pregunta. Vale, perfecto. Pues nada, Reza, un placer, encantado. Placer, te volveremos a invitar porque me han quedado muchísimas preguntas por hacerte. Al final esto para mí estaría horas y horas tienes hablando. Que frenar, porque eu empezo a falar pero pero está súper bien, en plan, la verdad, mejor que una clase rápida. Bueno, me alegro. Literalmente. Así que nada, un placer y encantado de que estuvieras aquí. Encantado eu. Gracias por todo.